Xúcarne, bactaló. Xúcarne, bactaló. Buxiganga é unha oportunidade única para dar a conocer o traballo dos grupos de toda a provincia. Pues eso es muy fácil. En inglés. You put a knife. ¡Ojeo! Tu puta knife, dice. No. Y yo en la suya. No. A ver. Una, dos, ¡Tres! Buxiganga é un acercamento da administración ao teatro para conseguir que sexan capaces de desenrolar toda a súa actividade que levan dentro e compendiala nun libro como é a historia do teatro aficionado da Mariña. Eu cando era pequena, a mí sempre me gustou o teatro. Xa cando era nena, cando era pequena, pois xa queríamos unhas cuantas facer teatro. O que pasa é que non tiñamos que nos ensaiara. Vin que había aquí un grupo en Villaronte, dixeronme que eres teatro. Aí vai. Entonces apunteime a teatro e agora estou encantada. Buxiganga é poder actuar fora da Mariña. Buxiganga é ir a sitios donde nunca estuvemos. Buxiganga é conocer a provincia. Buxiganga é coñecer outros grupos de teatro aficionado. Buxiganga é saúde. Buxiganga é enerxía. Buxiganga é unha luciña na noite escura. Buxiganga é un fito para o teatro amador galego. Buxiganga é unha posibilidade para existir. Dixo as 5:05. Sí. Igualito que a mí. Miudiño, o que eu traio. Buxiganga é compromiso. Buxiganga é unha festa lá onde vayas.
Antas, Pelicilines, os Tesanos, en Antas, en Monterroso, en Lugo, en Porabas de Rei, en Pontevedra, en Antas, Monterroso, en Lugo, en Palas de Rei, en Antas, Monterroso, en Lugo, en Palas de Rei, en Chantal, en Ourense, en Pontevedra. De verdade queredes que caian na borralla que hai ao vosso redor? Verdade que non? Non! Máis forte! Buxiganga é ilusión, amizade. Buxiganga é formación. Buxiganga é escrita en galego. Buxiganga, moita ilusión e moito traballo, e moito por facer. A seguinte fase, o circuito profesional. Buxiganga é cultura, cultura dende a base. Ojos de gardigano, a por ser y a crisi, e